Os orzamentos autonómicos prevén un incremento das inversións na comarca do Barbanza con partidas que suman 15 millóns de euros. As melloras en saneamento, depuración e abastecemento figuran nun lugar destacado neste presuposto, que inclúe un investimento de máis de 3 millóns para as melloras na estación de tratamento de auga potable e na depuradora de Noia. Sumaránse os preto de 7 millóns previstos para a mellora do sistema de abastecemento da marxe dereita da Ría de Arousa ou as actuacións en materia de saneamento en Porto do Son e Lousame. No eido de política sociosanitaria destaca a partida de 2 millóns e medio para a execución da residencia da terceira idade de Ribeira, 400.000 euros para o proxecto do novo Centro de Saúde de Noia ou 300.000 para seguir ampliando a área de hospitalización do Hospital do Barbanza. Tamén as infraestructuras viarias concentran boa parte dos investimentos cunha partida de 1 millón de euros para o desdobramento do corredor Brión-Noia e medio millón de euros para continuar coa variante de Ribeira. Destacan tamén algunhas actuacións dependentes de Portos de Galicia, como os máis de 500.000 euros para a construción da nova nave de Redeiras en Porto do Son. No que respecta a infraestructuras deportivas, os orzamentos consignan a última anualidade do módulo cuberto de atletismo en Ribeira, que permitirá contar tamén cun centro de tecnificación de taekwondo na Feiteira.